que se vende esa imaxe, e non vou tamén entrando en polémica, pero esa imaxe desta serie que saliu agora nesa plataforma dun famoso veterinario que nos deixan que os ganaderos como deudores que vamos aos sitios cheos de merda. Mire, señores, no, esos serían ganaderos de hai anos. A min vendo a serie cabreábame, porque digo, pero vamos a ver, e despois por encima, para colmo dos colmos, non me daba conta, vai ali a señora e peina, a ganadera e peina no sitio dos cans, como a quen, vamos a ver, centrémonos, porque eso, pois eu non digo que sería, pois hai 60 anos, pero hoxe en día non é así, e hoxe en día os ganaderos e os agricultores xestionamos subvencións, xestionamos unha burocracia terrible e gestionamos miles de euros, que ninguén se confunda do mundo rural que hai hoxe. Non hai ese mundo rural que nos venden o bloque, nin que hai esa concepción, que os exemplos sempre funcionan moi ben. Por aquí, bueno, non sei se nesta calle, pero na de por aí arriba, está limitado a 30, a 40, pois por aquí van os coches a 30 e os meus tractores andan pola aldea a 80 km por hora. Sabes? Que a xente pensa que seguimos andando nun barreiros á intemperie, non? Os tractores hoxe en día sembramos con GPS, quero dicir, a tecnoloxía avanzou muitísimo.